para gañar hoxe, non? Sí, a verdade é que sí, non? Tiñamos moitas ganas de poder conseguir unha vitoria por fin aquí na casa diante da nosa xente e regalarles polo menos pois esos 3 puntos e a verdade é que sí que foi unha pena, non? Creo que tivemos unha moi boa oportunidade porque estábamos moi ben e con esa expulsión pois tamén se nos puxo o partido de cara e sabíamos que íbamos ter opcións de levalo. Bueno, despois pois igualouse todo un pouco e nesa xogada desafortunada case ao remate do partido pois outros puntos que se nos van, non? A verdade é que, como che digo, pois sí que foi unha pena. Tocado de banda hoxe, flanco zurdo, como te atopas? Ben, cómodo, bueno, xa me tocou participar algunha vez máis este ano aí e, bueno, intento adaptarme o mellor posible como che digo, estou cómodo tamén, non? O míster considerou que para este partido pois era a mellor opción e a verdade é que xa che digo, intentei aportar o máximo e adaptarme o antes posible e aportar, como digo sempre, o que poida o máximo ao equipo, non? Normalmente pecáis crispado na grada, digamos, sentíchelo no campo ou non? Sí, está claro, non? Ao final non somos alleos a todo o que pasa, é lógico que, bueno, entendemos que a afección pois ten ganas de manifestarse, nós sabemos perfectamente que a situación deportiva pois é a que bueno, que a temporada foi dura para eles e que non conseguimos os resultados que esperábamos e entendemos que se manifesten e que den a súa opinión, pero nós desde o campo, xa che digo, intentamos pois competir ata o final e intentar pois dedicarlle esa vitoria que tanto nos está costando conseguir é no que nos temos que centrar, non? En competir ao máximo, en tratar de dignificar esta camiseta ata o final e bueno, xa che digo que non deixaremos de intentalo e polo menos pois tratar de regalarlle eses puntos á afección. Foi especial para ti o reencontro cando arrapes a mala situación do Lugo? Sí, está claro, non? Pois sempre esperas encontrarte noutra situación, non? Pois é duro afrontar estes partidos así, bueno, moitos recordos, moitos compañeiros que seguen estando ali e a verdade é que, bueno, contento por eles, por como lles foi a tempada e, bueno, xa che digo, é duro vivir esta situación e entendemos pois perfectamente que todos o estamos pasando mal dentro e tamén a xente fora. Bueno, como digo, pois intentar competir ata o final e dar o máximo. Nunha falta túa chega ese 2-2, pero chegas tarde, non tiñas que facela, non queda outra. Sí, bueno, Germán bota o balón largo, eu penso que vou chegar e como estou fora da área, pois penso que ir ao suelo é unha boa opción e chego tarde e, bueno, despois a situación da falta que creo que non a defendemos do mellor xeito posible e, bueno, tamén hai que darlle mérito ao xogador do Andorra que puxo a pelota nun sitio difícil, que hai que poñela aí e, bueno, a verdade é que nos priva de conseguir eses 3 puntos que, reitero, é o que levamos buscando tanto tempo e que esperamos conseguir pronto. Gracias.